Cando hai un problema, quen fai a depuradora? O Estado, os recursos públicos. Cando hai unha obra grande, quen fai as obras? O Estado, os recursos públicos. Cando hai unha avería grande, quen fai as obras? O Estado, os recursos públicos. Cando hai que levantar a Plaza Bugallal, quen paga? O Estado, os recursos públicos. Quen se lucra de eso? A empresa. Somos gilipollas. Somos gilipollas. Isto sí é unha dictadura. É a dictadura das multinacionais, que veñen aquí a esquilmar recursos públicos. Señores de traxe e corbata en grandes capitais a esquilmar recursos públicos de veciños e veciñas de Ponteareas, que pagamos as nosas facturas religiosamente cada 3 meses e nos esquilman os nosos cartos. E estamos dando un beneficio multimillonario. E vostedes non facedes nada, porque vostedes sodes eso. Porque esas son as mismas empresas que financian campañas electorais, son as mismas empresas que financian medios privados, son as mismas empresas que vos colocan en un lugar e en outro. Por eso sodes dóciles con elas, porque sodes elas. A solución de Ponteareas en Común é moi sinxela: municipalizar os servizos. Yo decimos ao goberno actual e yo decimos ao goberno anterior. Hai que ter valentía, quitarles os chiringuitos ás empresas e poñer os servizos públicos en mans da xente. Eso é a verdadeira democracia. E leccións de municipalización, isto non é un discurso populista, PSOE. E vostedes non nos vais a dar unhas leccións a nós de multinacionais. Mira, a Bengoa, Josep Borrell, Abertis, Elena Salgado, Amadeus, Guillermo de la Dehesa, Bankia, Virgilio Zapatero, Acciona, Javier Solana, CLH, Miguel Boyer, Eurofoods, José Barreiro Xivane, Enagas, Rabot Pérez Simarro, Endesa, Elena Salgado, Enel, Pedro Soles, FCC, Nicolás Redondo, o do Partido Socialista de Euskadi, non Nicolás Redondo, Casa Tuás Fenosa, Felipe González, Nasi Sierra, Iberdrola, Manuel Amigo, Eléctrica Española, Miguel Boyer, María Amado Millán, Luis Atienza, Nacho Mendizábal, Repsol, Luis Carlos Coixet, Técnicas Reunidas, Javier Gómez Navarro, Telefónica, Javier de Paz Mancho. Sabes que é isto? A lista de exaltos cargos do Partido Socialista Obreiro Español que están nos consejos de administración de multinacionais. Leccións de municipalización hasta organización política, cero. A valentía da esquerda se demostra gobernando. Aí é onde se demostra a valentía da esquerda. E Ponteareas en Común non se va a doblegar ante estas multinacionais, porque Ponteareas en Común non hai organizacións que accedan ás puertas giratorias. E eu sei que o Partido Socialista de Ponteareas non va a acceder a unha puerta giratoria, pero o Partido Socialista ten moi pouco que enfrentarse ás multinacionais, porque tamén nos dan de comer. E ese é o problema. E hai que ter valentía para enfrentarse ás multinacionais. Por suposto que vai ser complicado. Por suposto. Por suposto que non se vai facer nun día. Por suposto que non. Pero para que esta xente non volva nunca máis, hai que facer políticas de esquerdas. Porque eso era o que merecía a ciudadanía de Ponteareas. Facer políticas de esquerdas para consolidar un goberno de esquerdas, porque a ciudadanía de Ponteareas o merecía. E perdeuse a oportunidade. E hai que recoñecer os erros.